Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de María Castro, de Marta Álvarez e de Xesús Veiga. Temos que facer nesta segunda parte do programa parada no Congreso, parada no Parlamento de Galicia. Imos empezar polos nosos, falando dese acordo de onte entre os grupos parlamentarios galegos sobre a folla de ruta da comisión que vai investigar o que pasou cas caixas de aforros galegas e sobre as persoas que teñen que comparecer na Cámara para dar conta de todo o ocorrido, non? Porque temos moitas incógnitas, non, que queremos resolver tamén en relación cas indemnizacións millonarias que percibiron os exdirectivos. Na lista de comparecentes hai, está Feijóo, está o exgobernador do Banco de España, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, está o comisario Joaquín Almunia, antes se preguntaba a Marta se virá ou non, eso xa o veremos, está Méndez e Galloso, como é natural, e hoxe dicía Beiras, a oposición temía que o PP aplicase o rodillo, ao final non foi así, e pactouse un pouco como vai traballar esa comisión, e dicía Beiras que tras este acordo o cidadán pode estar seguro de que a comisión será útil. Eu non sei se vos o tedes tan claro ou non, como ten o líder de AGE. Polo menos empeza con bo pé, non? Mellor do que esperábamos. Marta, ti que opinas? Sí, bueno, para que luego digan, es decir, o sea, por fin se pusieron de acuerdo. El PP cedió en una serie de personas que propuso la oposición, que me parece muy bien. Pero vamos a ver, yo soy un poco escéptica con respecto a las comisiones, tal vez porque estuve en algunas que luego no llegaron nunca a conclusiones muy contundentes. Pero en fin, yo quiero tener esa esperanza de que sí se van a clarificar las cosas, porque es cierto que creo que los gallegos nos merecemos de verdad saber qué es exactamente lo que pasó con esas dos cajas de ahorros que iban a ser, no sé, pues la caja de Galicia, la de los dineros de los gallegos, y etcétera, etcétera, y que al final terminó en lo que terminó. Yo tengo miedo que algunas de las personas que les van a pedir que comparezcan, pues no vengan, porque no se puede exigir a determinadas personas que vengan, vienen si quieren. Y claro, nunca es apetecible, digamos, entre comillas, venir a una comisión a dar explicaciones de una actuación que a lo mejor no fue muy correcta. Entonces, y que se non vira Mafo. Por ejemplo, porque claro, si viene Mafo, pues lo iban a poner de hoja de perejil. Entonces, por eso digo que yo tengo miedo que en esa comisión no vengan personas significativas para aclarar las cosas. Lo por ejemplo. Claro, bueno. De todas maneras, pues oye, mis parabéns a toda la lista y a ver si de verdad los gallegos sabemos exactamente qué pasó. Ainda que sexa eso, a touro pasado, non? Bueno, pero por lo menos aclararnos, ¿no? A ver, Suso e xa María. Bueno, o comezo é bo. Fai falta saber se isto vai seguir así. Efectivamente, o número de comparecentes é suficientemente amplo, representativo dos diversos responsáveis ou afectados por este problema. Para min é a derradeira oportunidade que se vai rexistrar no Parlamento galego para intentar clarexar o sucedido. Porque fora diso só hai a vía xudicial, que hai algo emprendido, e logo está os libros de historia. A historia, efectivamente, poderá falar, pero pasarán anos. Digamos, para a urxencia que reclama dende hai tempo, creo eu, a maioría da sociedade galega sobre este asunto, pois este é o momento. E se non, xa debía ser antes, por certo, pero, en fin, este é o derradeiro tren que vai pasar por a Cámara representativa tamén da vontade popular galega. Eu, nese sentido, claro, a parte do medo de que non comparezca alguén, tamén teño medo de cal vai ser a actitude de algúns comparecentes, porque pode ser, mire vostede, eu limítome a falar nestes termos e as preguntas que me faga vostede, pois, unha larga cambiada, paso. Eso pode ocorrer. Pode ocorrer, porque xa ocorriu no Congreso dos Diputados, por exemplo, co señor Galloso, que xa compareceu ali. Sí, sí. E se aquí vai repetir a mesma estrategia, pois mal. Sí. E o señor Méndez, que por certo non está en ningún proceso judicial, e que é a primeira ocasión que imos ter de que unha persoa que foi directora xeral de Caixa Galicia fale sobre o asunto, porque non falou nada ainda. Non sabemos nada da súa, en fin, da súa opinión, da súa versión, pois a ver se mostra xeneroso nesas explicacións,
ou non. Isto, dende logo, sería un problema, porque caso de non ser así, sería unha fraude as propias expectativas da Comisión. E teñamos presente que as caixas, a morte das caixas de aforro galego deixaron moitas víctimas, algunhas con nomes e apelidos, os preferentistas, os que suscribiron títulos de débeda subordinada, xente que, desinformada ou enganada, padeceu os efectos desa xestión dos directivos desas entidades, os propios traballadores que perderon o posto de traballo como consecuencia da reestructuración operada, e, en fin, os beneficiarios, por exemplo, da obra benéfico-social, que están agora mesmo pois, con unha grave hipoteca, espada de Damocles, de decir, dentro de uns meses, pois, igual non podemos seguir disfrutando daqueles beneficios destas entidades. Pero, ademais, eu creo que padecimos todo o conxunto da sociedade galega porque estas entidades eran unha peza básica no tecido económico e no tecido financiero galego. E agora, algúns dos problemas que hoxe vimos en empresas como Pescanova ou Barreras, pois ten moito que ver cas consecuencias da desaparición das caixas. Agora, bótase de menos esas entidades. Por iso é moi importante que isto funcione ben, que esta comisión chegue a unhas conclusións solventes. A ver, Xa María. Bueno, eu móvome entre o escepticismo debido ao balance de outras comisións de investigación anteriores e outra cousa que vou dicir agora que eu creo que deben haber comisións de investigación que deben facer un traballo millor do que se fixo anteriormente e ademais que este tema merece unha comisión de investigación. Por lo tanto, creo que sí, que adiante, e xa que comenzou con Bopé, a ver se continúa con Bopé. Indudablemente, pois se pode causar a propia devaluación da Comisión de Investigación, se as ausencias son moitas, pero, bueno, vamos a ver en todo caso o que sucede, vamos a ver se comparecen polo menos unha gran parte dos que están citados e se se fai un bon traballo por parte da Comisión. Porque este tema é moi importante, e é verdad que hai a vía judicial, pero a vía judicial e a política son complementarias. A política debe servir tamén para ver o que pasou, pero tamén incluso cara a evitar que estas cousas podan suceder no futuro. E a ver se hai máis acordos tamén entre as formas parlamentarias. Yo creo que los 4 grupos políticos a mí me parece que están empeñados en que esta comisión salga bien y que las cosas se clarifiquen. Me parece que si yo les veo, vamos, con ánimo de hacer las cosas bien dentro de lo que ellos puedan, claro. Non vai ser que sea por Icebeiras nunha das comparecencias ou algo e... Sabes que pasa? Que aquí asistamos a algún episodio chamativo. Espero que non vaya a dar un puñetazo a Fernández Ordóñez en la mesa. Non hai que perder de vista unha cuestión, que as caixas de aforros non eran empresas privadas, non eran bancos. Agora xa non hai caixas de aforros en Galicia e hai bancos. Estamos noutro escenario. Non eran propiedade de ninguén e eran, digamos, tuteladas dende a Xunta de Galicia. Claro, isto lle otorgaba aos responsáveis políticos de cada momento un certo poder de control, ademais do que tiña que exercer o Banco de España, que era de outro tipo, pero era complementario da Xunta. Claro, pudera ser, eu non me quero adiantar as conclusións, pero pode ser que no capítulo de conclusións se chegue, por exemplo, a constatar que fallou estrepitosamente os mecanismos de control dentro do Banco de España e dentro da propia Xunta de Galicia. Claro, isto sí ten, ou tería, nese caso, unhas consecuencias políticas, inda que agora, a veces, algúns dos responsables políticos xa non estén en activo, algún mesmo, desgraciadamente, como o señor Orza, desaparecido, faleceu, ou o propio señor Fraga, presidente en seu momento da Xunta, pero quero dicir que isto sí sería importante deixar constancia, si iso é así, de que tal feito ocurriu. Ademais da responsabilidade dos directivos, porque os directivos teñen moita, na miña opinión. Ninguén lles obligou, por exemplo, os directivos a facer o tipo de emisión de preferentes que fixeron. Cando eles sabían, os altos directivos sabían que estaban vendendo un produto complexo
a persoas que non eran as destinatarias dese produto. E iso sabíano, e estiveron forzando os cargos directivos desas entidades a colocar esas preferentes, e causaron un dano enorme, un desprestixio tremendo e a ruína de moitas persoas. Entón, claro, eso é dos directivos. É certo que algo terá que preguntarse sobre a Comisión Nacional de Mercado de Valores, o Banco de España, a Xunta de Galicia, por suposto tamén, pero eu non quero fuxir da responsabilidade grave que teñen os directivos, máis alá das consecuencias penais que poda haber. No, pero quero decir cando alguén está de directivo en algunha organización, en algún ente, pois ten que responder, eso é evidente. Pero en las caixas había representantes políticos, representantes sindicales... Aquí poucos, Bueno, aquí pouco, no caso galego poucos. Había gente del PSOE, gente del PP, gente de los sindicatos, y cuando les preguntas te dicen que no se enteraron de nada, y dices tú, bueno, pero entonces... No, eso tamén, eso por suposto non se pode mentir. No, aquí había menos, por exemplo, que en Caja Madrid. Bueno, Caja Madrid era, digamos, a representación do ámbito político era moi grande. Aquí había algúns en Caixa Galicia e en Caixa Nova, pero eran poucos, co cual non significa que... Pero teñen a súa responsabilidade. Por suposto, e deberá clarexarse aí, porque ser membro dun Consello de Administración o que non debe servir, non debería ter servido no pasado para cobrar unha dieta e punto, non, eso non. É que solo que para que servía, parece ser. Si eso era porque todo... si firmaban en barbecho, pues entón... Eso non pode ser. Falando de Consello de Administración, podíamos falar tamén de Pescanova, pero bueno, non é tema de hoxe, temos xa outra cuestión pola que quero preguntarvos, a comparecencia de Rajoy hoxe no Congreso. Falouse estes días, levamos días falando de se é posible un gran pacto contra a crise, un gran pacto polo emprego. Parece que o consenso está tan lonxe como estaba, e hoxe o vimos tamén no Congreso, non? Dicía Rajoy que non pactará coa oposición, en particular co PSOE, se non é para refrendar a súa política económica, na que el cree que está convencido que vai empezar a dar froitos e que xa está empezando a demostrar que funciona, non? Ofrecía Rubalcaba ese gran pacto do que leva falando estes días, pero dicía que o que non vai facer é adherirse ás políticas de Rajoy. En fin, que estábamos un pouco como antes, non? Da comparecencia de hoxe. Bueno, pídovos unha reflexión sobre o momento que estamos a vivir, sobre se vedes que é factible que se pode chegar a ese pacto, se é necesario, ou, bueno, non son máis que palabras, non? Aludindo, lembrando os pactos da Moncloa cando non ten nada que ver unha cousa ca outra. A ver, quen empeza, o que queira? Marta, por exemplo, Marta Álvarez. A ver, bueno, pues yo lo veo lejos eso del pacto, ¿eh? ¿Por qué? Pues porque el otro día oíamos a Rubalcaba proponer unas medidas que ya no hace falta que digamos que las critique yo, sino que ya Bruselas las frenó, diciendo que eso era imposible. Entonces, esas medidas... Casi de inmediato, ¿no? Bueno, pero es que esas medidas, esa propuesta de Rubalcaba, eran unas medidas que iban a incrementar el gasto público. Entonces, ¿qué pasa? O sea, ¿volvemos otra vez a gastar? Claro, es que parece una incongruencia, ¿no? Es decir, cuando llegaron estos del PP al gobierno, estábamos al borde del precipicio, porque se había gastado demasiado. Bien, entonces ahora parece que, digamos, estamos un poquito, mejoramos un poquito pagando, la prima de riesgo está más baja, parece que empieza a haber confianza en los mercados en España, etcétera, etcétera. Y entonces viene Rubalcaba a proponer más gasto. No, mire usted, así no se puede. Entonces a mí me parece que Rubalcaba, que está también en un momento difícil, porque está muy cuestionado por los suyos, que ya realmente no manda en todo el PSOE, y digo no manda en todo el PSOE porque diga lo que diga, pues a lo mejor en Navarra el PSOE está haciendo una cosa, en Andalucía el PSOE está haciendo otra, en Cataluña ya no digamos esa carta abierta el otro día de Chacón al jefe del PSC, o sea que no controla su partido. Entonces, en esas circunstancias, en estos momentos de debilidad de Rubalcaba, que todos están pensando que se tiene que ir y que tienen que elegir a un nuevo líder, yo creo que no es el momento, no tiene fuerza suficiente para plantear seriamente un pacto con el gobierno. ¿Que hay que hablar? Claro que sí. Pero yo creo que las relaciones, no sé, están deterioradas. Lo hablábamos antes de empezar. O sea, a veces la comunicación humana es importante. Y a veces, si tú humanamente conectas
con los jefes de la oposición, es mucho más fácil llegar a acuerdos. Yo creo que por la razón que sea, Rubalcaba y Rajoy no se entienden. Y eso en un político no es una excusa, es decir, porque tú, si eres el presidente del gobierno y el otro, si es el presidente, si es el jefe de la oposición, tiene que procurar entenderse. Pero lo veo difícil. A ver os demais. Eu presenciei unha parte, non todo, o debate ocorrido no Congreso dos Diputados. Escoitando a Mariano Rajoy, lembreime de Zapatero, curiosamente. E non porque... Curiosamente. Sí, curiosamente. E lembreime de Zapatero porque a Zapatero acusábaselle, sobre todo dende o propio Partido Popular, inda que non só, de que era un optimista antropolóxico, mesmo patolóxico, decías. Sempre veía todo medio cheo, os brotes verdes por aquí, sempre imos mellorar, isto vai cambiar, tal. E eu escoitaba hoxe a Mariano Rajoy e dicía, pero convertiuse a religión do optimismo de Zapatero. Para contrastar como un toro. Era evidente, cando hai 10 días... que todo iba bien, pero decía, bueno, pero para tal como estamos hoxe, que estamos bastante peor, bueno, hai máis parados que na época de Zapatero. Eu non vou salvar a política de Zapatero, o que digo é que hai 10 días Mariano Rajoy deu unha roda de prensa na que dixo que cando remate esta legislatura, se non adianta as eleccións no 2015, vai haber máis parados que cando chegou. E recoñeceu que a situación era moi mala, que non se iba, que a economía non ia medrar, o que el pensaba que ia medrar hai un ano, e polo tanto describiu un panorama tan malo que até dentro do propio Partido Popular creou preocupación e houve quen dixo, oye, pero es que así non nos podemos presentar diante da ciudadanía porque nos corren a gorrazos. Ben, entón agora debeu recapacitar e dicir, no, eu non podo seguir pintando as cousas tan mal. Entón sacou a brocha blanca e dixo, non, pero isto vai mellor, isto... E recurriu a unha especie de truco dialéctico, é dicir, hai un ano estivemos a piques de irnos ao garete, de ser intervidos. Por certo, non perdamos de vista que España está intervida, parcialmente, pero está intervida. Pero non como Portugal, como Portugal e Irlanda, pero está intervida. Non temos aquí a capacidade de decisión última, sino en Bruselas e a señora Merkel. Que valorou positivamente incluso Mario Soares, socialista. Pero o que quero dicir é, naquel momento, Mariano Rajoy non decía que nos iban a intervir, decía, no, hai un ano, decía, no, isto está relativamente ben, ou a axuda que nos dan para os bancos, pecata minuta, isto tal, e agora nos di, agora, un ano despois, que a cousa estaba moi mal, por que non nos lo dixo hai un ano? Hombre, no podía decir e como me vou fiar eu agora de que... Vamos todos a caer en el... No, pero como me vou fiar agora, eu ou calquera, de que o que está pintando o futuro ese menos negro é verídico cuando hai un ano non nos dixo. Te puedes fiar porque hai indicadores, es decir, el señor Botín del Banco de Santander, que algo entenderá, dice que la cosa va mejor. Botín falaba moi ben xa cando estaba Zapatero. Mira como acabou todo. Pero va mejor, que el Fondo Monetario Internacional dice que va mejor. A él le va ben, las exportaciones han crecido, el paro ha bajado el mes pasado. Es decir, hay algunos indicios que indican que, digamos, están puestos los cimientos e ahora la cosa va a ir mejorando. As exportacións non caíron. Sabes por que vai ben a balanza exterior? Porque non se compra, porque caiu o consumo aquí. Entón non compramos fora e seguimos vendendo. ¿La prima de riesgo mejora o no? Sí, mellorou últimamente. Bueno, entonces, hay cositas. Sí, pero xa te digo poquito a poco que va mejorando. No con la rapidez que quisiera ni Mariano Rajoy ni todos los ciudadanos de este país. Claro que no. Pero bueno, a mí me vale si al final de este año pues ya empezamos a crecer con un 0,5. A ver, Xa María, ti que pensas? Discrepa. Eu vexo un pouco lonxe o de un acordo que creo que sería positivo, se ten dado dentro de outros países e desde logo axudou, por si solo non arregla as cousas, pero sí pode axudar a solucionalas. Pero eu penso que estamos bastante lonxe. Ainda se sigue manexando a necesidade dun acordo como un arma arroxadiza de uns contra outros, e así non hai acordo. Pero en ningunha faceta, nin da política, nin da vida, no? Se non se flexibilizan as posicións, non hai acordo, e simplemente non o hai, no? E entonces, que é o que sucede?
que non só non vai haber ese acordo, senón que ademais eu creo que en gran medida non se produce porque hai unha falta de liderazgo nos dous grandes partidos. Eu, de verdad, que vexo que en Rubalcaba o hai, evidentemente, pero creo que en Rajoy tamén, porque empezaron a asomar tamén pois unha serie de opinións que procedían do propio partido. Tamén a de Feijóo, que despois... Falta relato, digo, que despois, non falastes deso, pero tamén está aí. Que despois el se veu obligado de alguna forma a desmentir, e non só a desmentir estes rumores que había, senón, como decía antes Suso, incluso a variar a posición que tiña antes de un excesivo optimismo de un excesivo pesimismo e reconducilo pois cara a un optimismo. Eu galla que as cousas empecen a ir ben, por suposto. Pero non acabo de velo, non acabo de ver aínda o momento, e a mí me parece que mentras non entremos en unha fase en que entendamos que xa está ben tamén de bastantes recortes e que os recortes chegado a determinado momento, en vez de producir o efecto de reducción do déficit o que poden causar é que se recaude menos, aínda que haxa restriccións, e entón pode chegar a ser peor chegado a determinado momento. Eu non digo que non haya que facer recortes en determinados aspectos, pero se esos recortes son excesivos, é peor o remedio que a enfermedade. Todos moi brevemente, que estamos pechando. Yo creo que los que estamos de acuerdo ahora todos en que los italianos, los franceses, los españoles, yo creo, bueno, y los jefes de gobierno de esos países están de acuerdo en que hay que convencer a la señora Merkel de que hay que empezar a mover el dinero, que no todo es recortar, sino que ahora ya ha llegado el momento de que hay que empezar a gastar. Sí, pero fíjate que curioso, precisamente Mariano Rajoy busca unha alianza con Hollande en Francia e co novo primeiro ministro italiano, que son partidarios efectivamente de reducir esa austeridade suicida que se está practicando impulsada dende Alemania, e curiosamente de cara ao interior, cando vai ao debate parlamentario como o de hoxe, digamos, non ten en consideración propostas como as de Rubalcaba ou de outros grupos políticos da oposición que van con variantes distintas, van na mesma dirección que Hollande e o primeiro ministro italiano. É dicir, é como se quixera, digamos, aí ten unha contradición Mariano Rajoy. Pero lo que non quere é endeudarse máis. Non, endeudarse máis non. Mira, non temos tempo, pero Rubalcaba o que plantexaba era que se utilizara unha parte da capacidade dos fondos esos que concedeu a Unión Europea 100.000 millóns, unha parte que non están utilizados no fondo bancario. A Unión Europea dijo claramente que eso non pode ser. A Unión Europea o fixo non oficialmente, o dixo fontes oficiais, por certo, fontes da Unión Europea, pero debería de salir Olli Rehn ou calquera abertamente a decir, no, eso non se debe facer, e en todo caso, tamén falla a política de comunicación da Unión Europea, que sería outro tema. Aquí debemos de empezar a deixar de comulgar con rodas de muiño en relación á Unión Europea, e o señor Rubalcaba ten un problema agora, que é fillo de maio de 2010, porque ele agora necesita, ante o seu propio electorado, porque está moi mal, decir, no, eu non vou decir amén a todo o que ven da Alemania, como estuvo dicindo o Partido Socialista durante toda esta época. Bueno, como dicía Suso, non temos tempo e quedámonos nun punto moi interesante que daría para moito máis, pero, bueno, deixámoslo xa para outra ocasión. Moitísimas grazas, como sempre, a Suso, a Xamaría e a Marta por aceptar a nosa invitación. Para nós, como sempre, foi un placer tervos por aquí. A todos, moitísimas grazas por seguirnos un día máis, por estar sempre pendentes da análise e da actualidade que facemos aquí no Faladoiro.